Bo día a todos e a todas. Ahora que fai algún tempo, alguén me decía que era unha especie de parlamentario todo a cén. E ao mellor algo de razón tiña, porque hai cousas que un, desde a súa ignorancia, non acaba de entender. E algún non acabamos de entender como é posible que se persiga e se faga un trámite de fiscalización profunda de pensionistas retornados para que devolvan cartos que nós estamos convencidos que evidentemente non defraudaron, ni moito menos como defendió o Partido Popular. En cambio, ese mismo goberno se é incapaz de facer o mismo trámite para perseguir a aqueles que defraudan centros de millóns de euros ou que manteñen contas en Suiza. Para, por exemplo, que non teñan que ser outros o que descubran os casos Naseiro, Bárcena, Rato, Blesa, Granado, Rus, Fabra, todos esos casos que teñen que ver con o Partido Popular. Resulta que hoxe mesmo descubrimos que a financiación do Partido Popular as caixas B, os sobresueldos, incluso ven do 1987. Hai quen cree que a mellor as fontes de aquel conto de Alibaba son outras, non as que nos puxeron aquel momento. Parece que cando Facenda ten que perseguir se equivoca de enemigo. Persigue os traballadores, os pensionistas honestos, pero en cambio incapaz de entrar na sede do Partido Popular e comprobar como ali era habitual pois os sobres en B, os sobres sueldos ou a financiación irregular. Esas son as cuestións que a nos, dende logo, nos preocupan porque desleixan a xente da política e deixan claro que o mellor haber participou dopado nas eleccións e ganou de forma injusta moitas eleccións porque participou con diñeiro que evidentemente era irregular. Por tanto, deberían dar vostedes explicacións desas cuestións e, sobre todo, si vostedes, os que están nesta Cámara, son honestos e non participaron deso, denunciar o que teñan ao lado que coñezcan que foi desa situación. Non vai a ser que agora vostedes se saluden nesta Cámara e dentro de uns meses teñan que quitarle o saludo e incluso non recoñecer o nome de alguén que se senta con vostedes como fai o señor Rajoy que de repente olvida todos eses nomes, non? Xa non se fala de Rato, dice aquel señor, xa non se fala de Granado, dice aquel outro e, por tanto, ese é un risco que tedes vos e, por honestidade, si coñecedes algún caso destes a maiores, sería vos que o dixerades. E o dicimos porque é insisto que, mentre se consinten esas cuestións, aos pensionistas retornados se teña obrigado e perseguido. E feito vivir unha situación indesexable para persoas honestas que o que foron foi a traballar e a traer diñeiro para que este país pudiera sair da situación na que estaba fai moitos anos. E resulta que estas persoas non só se les perseguiu, sino que se les está intimidando, se continúa intimidando. Esas decenas de miles de cartas que chegaron a estes pensionistas retornados son cartas intimidatorias. Seguro que ese tipo de linguaxe que utilizaron cos pensionistas non os utilizaron vostedes co señor Rato. Pois esas son as cuestións que hai que cambiar. Pero, sobre todo, nos que vamos a apoiar a proposta que se pongas encima da mesa, porque é absolutamente claro que hai que eliminar ese período extraordinario de regularización, que non se pode continuar cun réximen fiscal con estes pensionistas que é discriminatorio respecto de outros pensionistas, porque é necesario que se recoñezca de oficio as invalideces que son recoñecidas en outros países e que, polo tanto, alguén que ten unha invalidez recoñecida de oficio en outro lugar de Europa debería de recoñecerse neste momento. Ou, por exemplo, aqueles que, tendo unha pensión de invalidez de outro lugar de Europa, por esa sí tributan, cando, se fora do Estado español, non teria que tributar. Creemos que o que se pide de justicia, pero nos creemos que debería de irse máis alá. Se o que se pide de justicia, se todos non comprendemos por que se utilizou esta manía persecutoria cara aos de abaixo, o que sí que deberían de aclarar é como non é posible non só que se devolva de oficio as cantidades recaladas, sino por que non se estudian mecanismos de indemnización por os prexuízos sufridos. Todos coñecemos pensionistas que agravaron a súa violencia despois de ser perseguidos por Facenda. Todos sabemos a situación penosa e lamentable que viviron moitas familias que tuvieron que deixar de ter diñeiro para cuestións básicos ou para atender os seus fillos desempregados para pagar as multas injustas de Facenda. Non se vai a facer nada con esa injusticia. Non se vai a indemnizar os prexuízos causados por unha Facenda que persigue os de abaixo na mentras é capaz de permitir e dicir que todo está caducado cando se fala da financiación irregular do Partido Popular. Pois eso é o que nos creemos que hai que cambiar. Por tanto, en a Alternativa Galega vamos a apoyar a iniciativa do Bloque Nacionalista Galego e lamentamos que neste país a Facenda teña dúas varas de medir. Unha lupa para os traballadores e os pensionistas e, dende logo, unha visión de moi longe para aqueles que se financian de forma regular. Mas nada, non se vai.